Como ven sendo tradición por estas datas, o Museo Valle Inclán, en colaboración con diversas entidades, entre elas o propio Concello da Pobra e a Secretaría Xeral de Cultura, volverá a dedicar este mes de outubro a homenaxear a figura do seu escritor máis universal, Ramón María del Valle Inclán. As xornadas, que este ano chegan á súa 20ª edición, presentan un amplo e variado programa de actividades nos máis variados eidos culturais, como resaltou o propio secretario xeral de Cultura, Anxo Lorenzo, durante a súa presentación. Hai de todo, hai roteiros, hai exposición coa que mañá se inaugura este mes, exposición coordinada por Domingo Regueira, hai presentación de publicacións, hai música, hai teatro escolar, en fin, hai gastronomía tamén, creo que mañá ademais, para empezar ben o mes valleinclaniano, quer dizer, hai de todo. Xornadas variadas que podrían ser a programación cultural dun concello condensada nun mes e que contan con actividades variadas para todos os públicos. Salimos un pouco fora do que é o auditorio, nos vamos ao Teatro Elma, que para iso tamén está, para poder realizar funcións teatrais en mellores condicións dos que nos permitía este auditorio, e toda unha serie de actividades, como nos ten xa acostumados o Antonio co seu deseño das xornadas, pois moi variadas. As actividades arrancarán xa mañá venres coa inauguración dunha exposición. Trátase dunha mostra realizada por Domingo Regueira, co título Borranchos, aproximación á obra de Valle Inclán. No acto, previsto para as 8:30 da tarde, nas salas do propio Museo Pobrense, haberá tamén algunha que outra sorpresa. Veredes que puxemos en letra pequena delicatessen literarias, e é que vamos facer unha degustación. Vai a ser un sondeo, porque queremos facer unhas xornadas máis amplias, unhas xornadas culinarias, unhas xornadas gastronómicas máis amplias. Pero queremos que sea, nunca mellor dito, un aperitivo desos platos tradicionais galegos dos que fala Valle Inclán nos seus libros. Entón, a xente non vai a estar nun pincho, vai a estar nunha degustación, onde vamos a ter unhas citas literarias na mesa, dicindo, mira, isto que estás probando está citado en Romance de Lobos, ou isto que estás probando está citado en Divinas Palabras, ou este produto tan raro que xa non tes aquí, que o que traes de Portugal, pois o había antes en Galicia e aparece citado en tal cousa, verdad? As actividades continuarán posteriormente durante todo o mes de outubro, con representacións teatrais, conferencias, roteiros e visitas culturais, tanto na localidade como en Santiago, a presentación dun novo número da revista Cuadrante e outra publicación de manuscritos inéditos realizada polo neto do autor de Luces de Bohemia, Xaquín del Valle Inclán. Como de costume, volverá a realizarse a ofrenda cívica na praza do Cantón da Leña, fronte á escultura O Escritor, o día 27 á 1 da tarde, para pechar ese mesmo día ás 9 da noite cun homenaxe popular, no que se mesturará teatro e música, no Cine Elma.